O Seminario de Estudos Galegos. Os estudos realizados polo Seminario de Estudos Galegos foran estudos galegos e portugueses, realizados por persoas galegas e portuguesas, estudos realizados na Galiza e en Portugal. Isto é permanente durante os 13 anos de existencia do Seminario de Estudos Galegos, adscrito á Universidade de Santiago de Compostela, a única universidade existente na Galiza até o ano de 1990. Isto é, desde 1923 até 20 de xullo de 1936, en que o golpe nazi franquista acabou con o Seminario de Estudos Galegos. Dun total de 215 persoas asociadas ao SEGE, activas, 527 protectoras, Alfonso Mato contabiliza 17 asasinadas, vítimas do xenocidio nazi-franquista, 35 forzadas ao exilio e 37 punidas, un total de 85. O Seminario de Estudos Galegos foi prohibido, encerrado e expoliado durante 8 anos, desde 1936 até 1944, en que foi entregue ao franquista Consejo Superior de Investigaciones Científicas e ao Instituto de Estudos Padre Sarmiento, que se apropiaran dos fundos do SEGE que non foran expoliados. Desde o ano 2000, o Instituto de Estudos Padre Sarmiento é de titularidade da Xunta SESIC. Alfonso Mato afirma: pouco sabemos do proceso de incautación do Seminario de Estudos Galegos pelos franquistas. O próximo ano 2023 cumprirseán 100 anos da creación do Seminario de Estudos Galegos. Por volta do Día da Patria houve un ataque franquista pretendendo a patraña de a letra ñ ser galega desde há 800 anos. A Fundación Ernesto Guerra da Cal, en 26 de agosto de 2022, dirixímonos ao reitor da USC para que tomase medidas contra Xoán Luís Regueira e o Instituto da Lingua Galega por proclamar a tal patraña. Responderan en 8 de setembro sen atender a nosa petición para sermos recibidos por ele. En 26 de setembro, o reitor da USC recibe Goretti San Martín do BNG para esta lle propor conmemorar o centenario da creación do Seminario de Estudos Galegos. Aos 10 de outubro, a Xunta da Galiza, as universidades, o Consello da Cultura Galega, a Real Academia Galega, o SESIC, Instituto de Estudos Padre Sarmiento e diferentes fundações anuncian o inicio dos traballos para conmemorar o próximo ano o centenario da creación do Seminario de Estudos Galegos. Todo o cual pode de relevo a necesidade de esclarecer o que foi o Seminario de Estudos Galegos e continúa a ser a súa incautación pelo franquista que perdura a día de hoxe. Na acta da reunión de 12 de outubro de 1923 fica esclarecido que o Seminario de Estudos Galegos é criado adscrito á Universidade de Santiago de Compostela, facendo parte da Universidade de Santiago de Compostela, particularmente das Facultades de Filosofía e Letras e Direito. En día 21 aproban os estatutos 9 estudantes sob a presidencia do catedrático Armando Cotarelo Valedor, Fermín Bousa Brei, Xosé Felgueira Valverde e Luís Tobío son estudantes de Leis de Direito, tamén estudantes de Historia e de Letras. Cotarelo Valedor era vicerreitor da Universidade de Santiago de Compostela. O Seminario de Estudos Galegos comprenderá as seccións de Historia, Arte, Lingua e Literatura, Ciencias Sociais, Ciencias Naturais, Ciencias Médicas, Etnografía, Biografías, Folclore e Bibliografía. Todos os traballos redixidos en lingua galega. Luís Tobío esclarece que o SEGE é un centro de investigación e divulgación do saber, centrado na cultura e a realidade galega que tería de ser escola de formación de investigadores. Os traballos, para alén de individuais, terán de ser colectivos, mesmo interdisciplinares, focando na elaboración de unha bibliografía galega e un vocabulario castellano galego. Os traballos serán publicados na revista Nós e no boletín da Real Academia Galega.
En 24 de maio de 1924, Castelao lee o seu traballo de ingreso no Seminario de Estudos Galegos. En outubro dese ano, Manuel Portela Valadares doa 2.500 pesetas ao Seminario de Estudos Galegos para premiar o mellor traballo acerca do cooperativismo agrario. En 3 de outubro de 1925, Salvador Cabeza de León é eleito presidente do SEGE. En 14 de novembro dese ano, foi convidado para se integrar no Seminario de Estudos Galegos o doutor Alexandre Rodríguez Cadarso, criando a sección de antropometría, e ao doutor Luís Iglesias para o de xeoloxía, por suxestión do membro correspondente de Ourense, López Cuevillas. Aos 14 de marzo de 1926, en Compostela, solemne velada necrolóxica en laudo da lingüista portuguesa Carolina Miquelis de Vasconcelos, onde discursaran Outeiro Pedrallo, Risco e Manuel Lugrís Freire. A 26 de xuño de 1926 foran aprobados pelo gobernador civil de A Coruña os estatutos do Seminario de Estudos Galegos. Secretario de Actas, Luís Tobío. Ricardo Carballo Calero intégrase no Seminario de Estudos Galegos a fins de 1926 con 16 anos. En abril de 1927, o secretario do Seminario de Estudos Galegos, Sebastián González García Paz. Nese mesmo mes, anúnciase a asociación no Seminario de Estudos Galegos de Xoán Caetano da Silva Campos, Xosé Serváns Rodríguez e Xulio de Lemos, do portugués Instituto Histórico do Miño, o cual suporá a colaboración galego-portuguesa do Seminario de Estudos Galegos e do Instituto Histórico do Miño. Tamén ingresa no SEGE Eladio Rodríguez González, presidente da Real Academia Galega en 24 de abril de 1927. Nese día, leitura de prosas das persoas asociadas Castelao, Dieste, Magariños, Felgueira Valverde, Risco, Correia Caldeirón, Cabanillas, Vilar Ponte, Outeiro Pedrallo, Lousada Diegues, etc. Aos 15 de agosto de 1927 son lidos uns poemas con os que Ricardo Carballo Calero fez o seu ingreso. A ata de 6 de abril de 1928 do SEG é asinada por Ricardo Carballo Calero como secretario. Aos 2 de outubro de 1928, Ricardo Carballo Calero é nomeado secretario do SEGE e intégrase Fernández Oxea, ben xosei. Son propostos para se asociaren, dentre outras persoas, os portugueses Alberto Vieira Braga, Rui da Serpa Pinto, Alves Pereiro e o galego Alexandre Bóveda. Ao 1 de decembro de 1928 foi apresentado o traballo de ingreso no SEGE do portugués Rui da Serpa Pinto, intitulado Os petroglifos de Sobrado e arte rupestre en Portugal. Aos 8 de xuño de 1929 infórmase que o Concello de Ortigueira subsidiará anualmente o SEGE con 50 pesetas. Ao 5 de outubro dese ano ingresa Álvaro das Casas. Apresentase estudo sobre o wolframio na Galiza. Infórmase da publicación de arquivos que publicará no tomo quinto o traballo anterior e de que o señor Cambó visitou o local do Seminario de Estudos Galegos en Compostela. Aos 9 de novembro de 1929 ingresan no SEGE as señoritas Lorenzo e Arango, tamén como a señorita Dolores Lorenzo Salgado, que apresentou o traballo acerca da magnetita nas areas das praias galegas. Ingresou o portugués Mario Cardoso con a presentación do seu traballo Xoias arcaicas encontradas en Portugal. Infórmase que a Universidade Norteamericana de Princeton solicita do Seminario de Estudos Galegos troca de coñecementos en asuntos de arte, historia e arqueoloxía. A Sociedade Protectora do Seminario de Estudos Galegos de Buenos Aires envía 400 pesetas ao SEG. A 31 de outubro de 1930, subsidio de 2.000 pesetas ao SEG da Deputación Provincial de A Coruña. Real Orden que autoriza a Universidade
de Santiago de Compostela para conceder ao Seminario de Estudos Galegos varios locais no Paso de Fonseca, en Compostela. Reitor da Universidade de Santiago de Compostela, Alexandre Rodríguez Cadarso. Críase na Habana a Asociación pro Seminario de Estudos Galegos. A emigración galega apoia o Seminario de Estudos Galegos. Aos 16 de novembro de 1930 foran aprobados novos estatutos e nova directiva do Seminario de Estudos Galegos, en que Ricardo Carballo Calero é secretario de actas, tomando o acordo de redixir as actas en lingua galega. A internacionalización do Seminario de Estudos Galegos é un facto nesa altura de fins de 1930. Aos 11 de abril de 1931, Anxo Casal solicita do Seminario de Estudos Galegos 4.000 pesetas para editar os traballos que o Seminario de Estudos Galegos encomendará á súa editorial Nós, verbas que se acorda conceder ao dito editor, queremos dizer. Aos 8 de xuño de 1931, o señor Alves de Melo solicita publicacións do SEGE que lle foran enviadas a Portugal. O poeta Aquilino Iglesias Alvariño foi proposto para se asociar ao SEGE. Foi lida unha carta de Xosé Serváens e Rodríguez saudando o SEGE e a Galiza para a implantación da República. Foran enviados a diferentes persoas e entidades o anteproxecto do Estatuto de Autonomía de Galiza labrado pela sección de Ciencias Sociais, Xurídicas e Económicas do Seminario de Estudos Galegos. Este anteproxecto do Estatuto de Autonomía da Galiza, con data de 6 de maio, queremos dizer, de 1971, redixido por Luís Tobío e Ricardo Carballo Calero, marca un salto cualitativo do Seminario de Estudos Galegos. Pasa da actividade cultural lingüística á actividade política de maior importancia para a Galiza. No artigo 1º, defínese a Galiza como un Estado libre dentro da República Federal Española e no 5º, a agregación á Galiza dos territorios colindantes, isto é, Portugal, a Seabra, o Verso e o occidente de Asturias. Bases para a unión da Galiza e Portugal, e non apenas. A proposta do Seminario de Estudos Galegos era esa. Proposta que na Asamblea de A Coruña, en 4 de xuño, foi mutilada. Estado libre pasou a ser Estado autónomo e territorios colindantes pasou a ser territorios españois colindantes. Ficara excluído Portugal. Antes, en 26 de abril de 1971, no Teatro García Barbón de Vigo, imponente e impresionante comício en memoria dos mártires de Carral, así cualificado pelo coñecido xornalista portugués Oldemiro César, de O Século, que asiste. Comício presidido por Castelao, acompañado de Valentín Pasandrade e Outeiro Pedrallo, en que o xoven Ricardo Carballo Calero teve unha destacada intervención en favor da autonomía para a Galiza. O teatro regursitaba de xente galega e portuguesa, dentre a cual varios estudantes do Revirallo, e Almerindo Lesa, que lideraba a Asociación de Estudantes de Medicina do Porto, a máis aguerrida e politizada. Nesa altura, no Seminario de Estudos Galegos, xa estaban integrados os portugueses Santos Xúnior, Hernani Sidade, Xoán Caetano Silva Campos, Xosé Serváens Rodríguez, Xulo de Lemos, Leite de Vasconcelos, Xosé Xoaquín Núñez, Claudio Basto, Félix Alves Pereira, Méndez Correia, Ruiz da Serpa Pinto, Alberto Vieira Braga, Mario Cardoso e o xesuíta Euxenio Xallai. Tamén Antonio Serxio de Sousa, en 2 de febreiro de 1973, se integrará no Seminario de Estudos Galegos. Era, pois, un seminario de estudos galegos e portugueses. Acrescentemos que Castelao, distinto profesor do Instituto de Estudos Galegos, afirma en 30 de outubro de 1931 dar en cursos de portugués en Compostela. Unha vez eleitos deputados, os notáveis vultos do Seminario de Estudos Galegos, Castelao, Outeiro Pedrallo e Soares Picallo, declararán en 18 de agosto de 1931 o enviado especial do Diario de Lisboa que os encontrou e entrevistou na súa tertulia en Madrid.
Suárez Picallo dirá que há que abolir tudo o que divide a Galiza e Portugal e facer a unión política dos dous povos que nunca se deberían ter separado. Castelao reforza esa opinión e Outeiro Pedraio fala de un futuro común para Portugal e Galiza, que o paralelismo das dúas é absoluto. A esa tertulia do Café Resina en Madrid acudía regularmente Ernesto Guerra da Cal con 19 anos. Moitos dos integrantes do SEGE organizáranse para criar en 5 e 6 de decembro de 1971 o Partido Galeguista para defender o Estatuto de Autonomía da Galiza. Demorará un ano, o de 1972, acabar os traballos para ter o novo estatuto a someter a referendo. A Galiza vive un proceso asambleario que comezará en 27 de abril convocado pelo municipio de Compostela, cuxo alcaide, Raimundo López Pol, é socio protector do Seminario de Estudos Galegos. Os traballos de reelaboración do estatuto iniciáranse en 3 de xullo na Asamblea de Compostela, presidida por Xaime Quintanilla Martínez, alcaide de Ferrol. En Portugal, Salazar é nomeado presidente do goberno portugués en 28 de xuño, apresentando o seu goberno en 5 de xullo. A coincidencia das datas é significativa. En 10 de agosto de 1932, golpe de Estado do xeneral Sanxurxo que fracasa. En 4 de setembro é posto a debate público o proxecto de estatuto elaborado por unha comisión presidida e integrada por varias persoas do Seminario de Estudos Galegos, Cabeza de León, Bóveda. En 17, 18 e 19 de decembro de 1972 foi realizada a Asamblea de Municipios da Galiza para aprobar o Estatuto de Autonomía a plebiscitar. A Asamblea foi realizada na Universidade de Santiago de Compostela, presidida pelo alcaide da Pontevedra, Bebiano Fernández Osorio Tafal, en ausencia por doença do alcaide de Ferrol que a tería de presidir. Doulle a palabra ao reitor da Universidade de Santiago de Compostela, Alexandre Rodríguez Cadarso, que apelou á Unión da Galiza para conseguir a súa libertación. Cadarso foi un importante integrante do Seminario de Estudos Galegos. Criou na Universidade de Santiago de Compostela o Instituto de Estudos Regionais con aulas de galego e o Instituto de Estudos Portugueses, en que licionaron diferentes profesores portugueses, dentre eles Antonio Xerxio, dirixente da Liga da Defensa da República. Alexandre Rodríguez Cadarso, médico anatomista, era deputado pela Federación Republicana Galega e morreu en decembro de 1973 nun accidente de automóvil en Lubián, en Zamora. O ano de 1973 será un dos obstáculos para impedir plebiscitar o Estatuto de Autonomía da Galiza, embora en 31 de xaneiro, na Casa de España, no Porto, fora efectuada unha grande sesión de propaganda do Estatuto de Autonomía en que galegos e portugueses pertencentes ao Seminario de Estudos Galegos falaran da libertación da Galiza que tamén os heróis de 31 de xaneiro portuense tiñan procurado. Bebiano Fernández Osorio Tafal, Alexandre Rodríguez Cadarso, o portugués Serváns Rodríguez, dentre outros, foran os que discursaran. En 5 de febreiro, en Lisboa, perante unha numerosa asistencia, Ramón Martínez López, tamén do Seminario de Estudos Galegos, defenderan o Estatuto de Autonomía da Galiza sen ánimo separatista. En 23 de abril, realizáranse eleições municipais e en xullo reuniuse o Comité Central da Autonomía para convocar o plebiscito para o mes de setembro. Castelao afirmara que o decreto gobernamental para convocar o plebiscito era unha moratoria para dar tempo aos radicais de Lerroux e a direita de Xil Robles para se preparar para o combater. Sucédense as manobras e en outubro son convocadas eleições legislativas para 19 de novembro
e a segunda volta para 3 de decembro. Unir-se-án radicais de Lerroux e a seda de Xil Robles na segunda volta para ter maioría para gobernar. O Partido Galeguista perde a representación. A Confederación Española de Dereitas Autónomas, SEDA, encabezada por Xil Robles, foi criada a comezos de marzo de 1933. En setembro, Xil Robles asistiu convidado ao Congreso do Partido Nazi en Nuremberg, de onde tornou entusiasmado con o réxime hitleriano nazista para o aplicar en España. Como ministro da Guerra, en 6 de maio de 1975, afastou os militares republicanos para os substituir pelos golpistas que xa estaban a preparar o golpe de 18 de xullo de 1976. Após a vitoria das direitas, o plebiscito estatutario ficou adiado sine die. Aos 29 de outubro de 1972, o Seminario de Estudos Galegos acorda publicar manuais de cultura galega do Seminario de Estudos Galegos, orientados ao ensino elementar e á divulgación da nosa ciencia. Ricardo Carballo Calero cesa como secretario de actas embora asista á reunión do Seminario de Estudos Galegos. En día 30, o SEGE acorda acometer a unificación da lingua e da ortografía por unha comisión integrada por Felgueira, González, Bouza e Carballo. Tamén acorda o SEGE criar un patronato escolar de formación camponesa, integrado polo reitor da USC, Alexandro Rodríguez Cadarso, de entre outras persoas. En 1 de novembro de 1972, recébense no SEG diferentes traballos, entre eles un de Afonso Vázquez Martínez, intitulado Índice de bulas sobre a Galiza do Arquivo Secreto do Vaticano. Nese día, o SEG acorda o título dos manuais a publicar. Manuais do Seminario de Estudos Galegos, a terra, o povo e a historia da Galiza, que serán 11 fascículos de 100 páxinas cada un de publicación mensal. Aos 8 de novembro de 1972, o Seminario de Estudos Galegos admite o traballo de Ramón Sobrino Buigas intitulado Corpus Petrogliforum Galaecorum I. Aos 10 de xaneiro de 1983, o SEG publica os Estatutos do Patronato da Escola Rural Galega, constituído sob a presidencia do señor reitor da Universidade de Santiago de Compostela, Alexandre Rodríguez Cadarso. Apontan alfabetización en galego do rural. Estará domiciliado no Paso de Fonseca. Ao 7 de marzo de 1983, o Seminario de Estudos Galegos aproba criar a sección de Ciencias Industriais a proposta dos señores Fernández e Ogando, enxeñeiros industriais de Vigo, onde ficará sediada. Aos 14 de outubro de 1983, con asistencia de Castelao, o SEGE urxe a publicación das normas ortográficas que foran redixidas pola sección de Filoloxía. Segundo Afonso Mato, a próxima acta de reunión do Seminario de Estudos Galegos está datada en 13 de abril de 1975, após a publicación por Rodríguez Lapa en febreiro de 1975 do número especial de Seara Nova dedicado á Galiza e da celebración en Porto e Guimarães do 31 de marzo a 2 de abril de 1975 da Semana Cultural Galega. Antes, en fins de agosto de 1974, a exposición colonial portuguesa no Porto fora visitada por unha delegación galega integrada pelo alcaide de Vigo, Anxo Campos Varela, Valentín Pasandrade, Outeiro Pedrallo, Xosé Montes e Vicente Risco, de entre outros, varios deles pertencentes ao Seminario de Estudos Galegos. A delegación foi recibida no Salón Nobre dos Pasos do Consello da Cámara Municipal do Porto. Os entusiasmados discursos de unión da Galiza e Portugal non poden ocultar a tiranía de Salazar e o Estado Novo. Nese número especial de Seara Nova, dedicado a Galiza de febreiro de 1975, facendo coincidir
con o centenario de Pondal, Rodríguez Lapa sintetiza a obra de Pondal como todo un programa de rexeneración espiritual e unha cartilla de liberdade cidadá. O noso bardo Pondal, que cantara a Unión Nacional da Galicia e Portugal e a gloria de morrer en combate pela liberdade da Galicia. O xigante Rodríguez Lapa, organizador dese número especial, conseguiu a colaboración dos galegos Bousa Brei, Outeiro Pedraio, Castelao, Vicente Risco e Vilar Ponte. Este falara da emancipación política da Galiza a través do recoñecemento do direito á autodeterminación nos foros internacionais e da criación de unha comunidade lingüística galego-portuguesa brasileira con vista a unha lingua común. O visionario Vilar Ponte adiantándose en máis de 60 anos á criación da comunidade dos países de lingua portuguesa. A realización da Semana Cultural Galega no Porto foi un grande suceso do Seminario de Estudos Galegos que alborozará de entusiasmo e cariño á populación portuense. Foi un evento pela organización e realización claramente galego-portugués, con un simbólico final na visita que o Seminario de Estudos Galegos fixera a Guimaraes, o verso da nacionalidade. O número de persoas portuguesas que integraban a comisión organizadora e as dificultades que ultrapasaran é posto de relevo na acta de reunión do Seminario de Estudos Galegos de 13 de abril de 1985, en que foi acordado facer constar o agradecimento do Seminario de Estudos Galegos a máis de 20 institucións, organizacións e persoas. Destacan que o vicepresidente da Cámara Municipal do Porto está asociado ao Seminario de Estudos Galegos. Nese día, anterior á conmemoración da instauración da República Española, o Seminario de Estudos Galegos acorda escrever ao señor Ministro da Gobernación, Portela Valadares, para o felicitar e pedir o de Castelao e Bóveda. En 6 de setembro de 1975, Castelao é libertado do degredo e pactúa con Asaña en decembro a autodeterminación política para a Galiza, integrándose o Partido Galeguista na Fronte Popular. Na ata de reunión do Seminario de Estudos Galegos de 2 de novembro de 1935, debaten realizar na Galiza a Semana Portuguesa e acordan adiar para o ano 1977. A última e derradeira acta do Seminario de Estudos Galegos é do 20 de xuño de 1976. Aínda a comezos de xaneiro de 1976 deslócanse a Galiza unha delegación portuguesa a fin de tratar da realización en Braga no mes de xuño de unha semana galaico-miñota, ficando garantida a colaboración do Seminario de Estudos Galegos, da Academia Galega e do Instituto de Estudos Galegos. Non chegou a se realizar. A Academia Galega, durante a Segunda República, perdeu o título do Real, que antes e hoxe ostenta. A Frente Popular vence nas eleições de 16 de febreiro de 1976. O Estatuto de Autonomía da Galiza é plebiscitado en 28 de xuño e en 15 de xullo de 1976 é entregue oficialmente ao presidente das Cortes Republicanas, señor Martínez Barrio, pela Comisión Central de Autonomía, que é recibida en día 17 de xullo pelo presidente da República, señor Asaña, que ten constancia formal da entrega. Na tarde dese día comeza o xenocidio nazi franquista en Melilla, Ceuta. Franco, ás 6 horas do sábado 18 de xullo, anuncia o comezo do xenocidio na península. Na Galiza comezará en 20 de xullo de 1936. O Estatuto de Autonomía da Galiza continuará o seu trámite grazas a Castelao en febreiro de 1978 na reunión das Cortes Republicanas no Mosteiro de Montserrat. En novembro de 1945 ficará aprobado na reunión das ditas Cortes realizada no exilio en México.
O Seminario de Estudos Galegos e Portugueses foi vítima do réxime franquista, declarado ilegal pela Lei de Memoria Democrática, así como todas as súas actuacións. Por tanto, o Seminario de Estudos Galegos ten de ser recoñecido como tal vítima e lle seren aplicadas as medidas de restauración e recuperación previstas na dita lei, que, en nosa opinión, significa tornar todo o patrimonio expoliado ao Seminario de Estudos Galegos polo franquista, hoxe en poder da Xunta, SESIC, Instituto de Estudos Padre Sarmento, con unha biblioteca de 35.000 exemplares, tornar a Universidade de Santiago de Compostela a única na Galiza na altura e por extensión a todas as universidades da Galiza.